Imos coa información deportiva. Gran cita o sábado en Boiro co duatlón de Estrada Xunta de Galicia. 200 deportistas participarán neste campeonato no que estarán importantes figuras do atletismo. Boiro acolle o sábado o Campeonato Xunta de Galicia Duatlón de Estrada organizado polo Club Natación Boiro, a Federación Galega de Triatlón e o Concello de Boiro. A proba foi presentada no consistorio local polo concelleiro de Deportes Marcos Fajardo, o presidente do Club de Natación José Blanco e unha directiva da Federación de Triatlón Bárbara Carvajales. Trátase dunha competición absoluta, na que participarán 200 deportistas, entre os que se atopan importantes figuras do deporte galego e nacional, algúns deles optan á praza olímpica. O presidente do Club de Natación resaltou que hai competidores do club, algún deles con opción de acadar un bo posto na competición, como Xacobe Crego ou Iago Lorenzo, entre outros. Consta de carreira dous circuitos de a pé, un primeiro que sale daqui do Concello, dá a volta por Estatuto de Galicia hasta a Rotonda da Banqueiro e baixa pola calle ancha hasta a Rotonda da Praza de Mancomunidade, sube por a peatonal por Pablo Iglesias hasta a transición que é na Boqueira da Negral. Dali sale o segundo circuito de bicicleta e sube pola calle ancha hasta, por a Avenida Constitución hasta a altura do Fiada e baixa todo por a Avenida Constitución hasta a rotonda de Avenida Compostela e dá a volta no Touliña. Volve para arriba, son 5 voltas nese circuito sobre 20 km e outra vez na Praza da Avellaneda ou na Praza do Anegral, volve a transición outra vez para coller 2,5 km de carreira a pé. A representante da Federación resaltou a dificultade de organizar unha proba destas características adaptada á situación actual e seguindo todas as medidas de seguridade. A proba vai constar de 2 circuitos para carreira e un para bicicleta. A transición entre un e outro farase na Boqueira da Negral. Está claro que é unha proba moi interesante, moi atractiva. Va a congregar a muchos deportistas, incluso gente como Antonio Serrat, gente que puede optar a una plaza olímpica, Aida García, subcampeona en el Mundial de Pontevedra, Iago Lorenzo, un atleta en el Centro de Alto Rendimiento y local, perteneciente al Club Triatlón. Pues nada, más que nada eso, agradecer. Y también estoy aquí porque, quería presentar lo que es el maillot de líder. Este es el maillot que llevará la campeona y el campeón del circuito gallego de duatlón de carretera. O concelleiro de Deportes Marcos Fajardo convidou a todas as persoas a que sigan a proba, que vai ser moi vistosa ao facerse no centro do municipio e organizada para intentar causar os menores presuizos posibles á veciñanza e visitantes. Boiro vai ser o epicentro do deporte, en este caso o deporte galego. Creemos que é un día especial, un de maio, eu teño como referente como o día do traballo, o día da clase obreira, e o seguirei tendo sempre o resto dos meus días, non? Pero a mellor tamén o podemos reivindicar desde o deporte, como non. E quixemos elexir este día porque entendemos que é un día festivo. A proba vai ser no centro de Boiro, como dixeron os compañeiros. Queremos causar o menor perxuicio posible para os veciños, non? Entón, a proba é pola tarde, van a ser 4 horas, 4 como moito 5, que van a estar estas calles cortadas, pero temos que decir tamén que, por exemplo, a xente que queira ir á playa vai estar aberto desde Escarabote, non como outros anos que as bicis iban hasta Escarabote, este ano solamente van hasta o Touliña. Dende o Concello de Club Natación Boiro piden desculpas á veciñanza polas molestias que a proba poido ocasionar, indicando que se decidiu organizala nun día festivo para prexudicar o menos posible o comercio local. A Policía Local informa que por motivos da celebración da proba varias rúas terán cortado o tráfico entre as 4 e as 8 o sábado. O corte da circulación afectará a Avenida da Constitución no carril de baixada entre a Rotonda de Abanqueiro e a Rotonda da Avenida de Compostela. No carril de subida o corte será entre a Rotonda da Avenida de Compostela e o cruce con Robustiano Pérez del Río.
Iso tamén conleva o corte parcial das rúas transversais comprendidas entre a Avenida da Constitución e a rúa principal. Na Avenida Compostela o corte será entre a Avenida Constitución e o bar Touliña. En canto ao estacionamento, estará prohibido a partir das 2 nas zonas laterais en ambas marxes da Avenida da Constitución, no tramo comprendido entre a rúa Salvador Allende e Robustiano Pérez del Río, mentres que estará permitido no resto de zonas do circuito, coa condición de que os vehículos estacionados non reanuden a marcha entre as 4 e as 8. Esta limitación horaria tamén se aplicará á entrada e saída de garaxes, comprendidos no itinerario da proba.